Pois eu... non che entendo isto. Non tes nada que entender. Tes que vivilo. Eu sigo sin ver a cultura por ningún lado. Mira que a espaila. A arte moderna vai máis aló de pintar unha estampiña bonita. As disciplinas fúndense, creando novas formas de arte e facendo que o público non sexa observador, sino partícipe da obra. Vale, o que te queiras. Pero eu sigo sin entender isto das instalacións. Buah, que transgresor. Non entendo por que hai tantos detractores do nobre deporte da caza. Despois de todo, é unha das actividades máis ecoloxistas que hai. Respiramos aire puro. Defendemos os espazos naturais. E, ademais, axudamos a controlar tamén a superpoboación das especies menos aptas. Pesa! Oh, gracias. Adrián Brandán, estudante e revolucionario. Os mozos galegos apostamos decididamente pola igualdade total entre os sexos. Mais ser home e feminista a un tempo non é tarefa doada. Marcados por unha educación machista e, por que non dicilo, unha herdanza xenética similar á do chimpancé común ou o can de palleiro, moitas veces os nosos altos ideais son traizoados por vergoñentos impulsos. Debemos deixarnos subxugar por esta imperfecta natureza? Eu digo, de xeito pacífico, máis enérxico? Non! Aprendamos dos nosos erros, sigamos loitando, e cando fallemos, non dubidaremos en pedir humildemente perdón. Eso, que me perdoe se me botei un peidiño cando xusto ti me estabas a... ¡No me toques! Outra vez? Pero ti a que ves? A mirar a exposición ou a pimplar? Que isto é un coñazo. Eu... non sei, cando tempo hai que botar aquí? Que se nos quedan 7 salas. Así que cala. Que viñemos consumir cultura, non viño. Cultura... cultura é como o viño. Un pouquiño paladéase, pero moito... Volvete gilipollas. Cona, ainda vas ter razón. Imos por outro viño. Veña. Que arte tes. É cultura. Buscan diferencias. Estes dous homes están pringándose cos seus propios excrementos en plena rúa. Pero, saberías dicirnos en que se diferencian?
pois que un deles é un artista conceptual de fama internacional e receberá do CEGAC unha suma millonaria. E o outro, un pobre desequilibrado mental que só receberá os beneficios dos servicios sociais da Xunta. Os consellos domésticos de Criterio. Comíalle algo ahora, Pero un baixón ter que fregar despois, joder. Que podo facer? Pois para iso inventei a cociña ecolóxica Criterio, unha revolucionaria forma de cociñar manchando o menor número de utensilios posible. Segue os meus pasos. Colle unha pota e pon auga a ferver. A continuación, bota na pota un chisco de sal e uns espaguetis. Remove os espaguetis cun tenedor e cando estean ben cocidiños, escurre o auga utilizando un prato. Serve os espaguetis no prato que usaches para escurrilos e deixa a pota onde estaba. Total, manchouse pouco e ninguén se a dar conta. E para a salsa, non sexa señorito. Un pouco de tomate frito e unha lata de atún e todo canto necesitas para completar o teu prato. Utiliza como cuberto o tenedor que usaches para remover a pasta e... Bon proveito! Cundiuche, Unha cea exquisita e só manchaches un prato e un tenedor. Poderos deixar tranquilamente no fregadeiro. Ninguén será tan misericas para protestarche por un prato de nada. Oh, e un último consello. Coidado con utilizar a cociña ecolóxica Criterio as noites que veñas moi calzado. Oh, e iso por qué? Por nada! Ata a semana que ven! Non saímos do lixo.